Boas tardes, benvidos ao Concello de Arousa. Hoxe temos pleno ordinario do mes de maio. Primeiro punto do orde do día, aprobación da acta da sesión anterior, Partido Popular. A favor. Bloque Nacionalista Galego. A favor. Partido Socialista a favor. Segundo punto do orde do día, dación de conta de decretos e resolucións de alcaldía, Partido Popular. Dámonos por enterados. Bloque Nacionalista. Continuamos co terceiro punto do orde do día, expediente 1197/2026, aprobación de expediente de modificación orzamentaria 4/2026 por transferencia de créditos. Ten a palabra o concelleiro delegado. Ben, como xa explicamos na comisión informativa, era unha partida que inicialmente estaba destinada para a adquisición de terreos da zona deportiva en Testos, con cargo ao plan máis provincia do 2025. Sabedes que con posterioridade tramitouse un expediente novo para a adquisición dos máis de 40.000 metros cadrados que hai ali. Entón, esta partida inicial pois xa non era necesaria, con o cal vai ser destinada a un proxecto de arranxo da Casa do Concello, que xa falamos nalgúna ocasión, pois que tamén estaba pedindo actuacións na cuberta e tamén neste salón e algunhas ventanas por aí pois que estaban filtrando auga e ese tipo de cousas. Partido Popular. Sí. Bueno, entendemos que non fagan falta ahora estes cartos. Xa que se fala dos terrenos, tamén queríamos preguntar se xa se compraron algúns ou se van a comprar agora en breve. Dicir tamén que, pois estaría ben tamén dicir e publicar que gracias á Diputación pois tamén se vai arreglar o Ayuntamiento. Sí, bueno, entendo que o que pretende formular vostede unha pregunta. Penso que deberíamos esperar ao turno de rogos e preguntas. E a respecto da publicidade, creo que vai a Diputación ben servida, que ten un gabinete de prensa, cousa coa que nos non contamos, e non teña vostede medo que a Diputación xa se encarga de anunciar por todos os medios, tanto na prensa escrita como na televisión, como a través de cartelería, todas as cousas que fai co noso traballo. Ditaminamos o punto. Partido Popular. Non hai dous turnos de palabra. Ben. Claro que a Diputación fai a súa labor de publicitar o que fai, como tamén o facedes vós, pero só o que facedes vós, non o que vos famos demais. Home, só faltaría que tuvera que estar eu facéndolle propaganda á Diputación. En fin, penso que isto xa non dá máis de sí pola miña parte. Vamos a ditaminar o punto. Partido Popular. Abstención. Bloque Nacionalista Galego. A favor. Partido Socialista a favor. Continuamos co cuarto punto do orde do día, expediente 1185/2026, nomeamento de representante da Corporación nos órganos colexiados. Nada que se trae a pleno é, unha vez que cambiou a concelleira, neste caso Lidia, que anteriormente quen estaba no colexio, no Consello Escolar do Colexio de IGAFA e do IES, pois era a anterior concelleira, pois agora con este cambio, pois o que traemos a pleno é o cambio da anterior concelleira por, neste caso, por a concelleira Lidia. Sin máis, Partido Popular. Nada, como non se pode preguntar tampouco nos puntos, pois non nin preguntamos nada, nin diximos nada. Abstención. Bloque Nacionalista Galego. A favor. Partido Socialista a favor. Continuamos co quinto punto da orde do día, expediente 1194/2026, mutuación de manial a favor da Mancomunidade do Sanés para a concesión de uso do dominio público viario municipal para a instalación, mantemento e explotación de puntos de recarga de vehículos. Modificación, que se trae aquí é unha modificación do, se recordamos, fai uns meses trouxemos na zona daqui do Concello. O problema do Concello era salían varios problemas, un deles era a tensión que había na zona
que iba pois a perjudicar non só aos cargadores, sino ao final aos veciños que tiñamos pola zona. Levouse outra opción que era a carretera que está, a carretera provincial que pasa por diante do colexio, donde, a Diputación neste caso non dou permiso, e viñamos ahora mismo, o que se trae ahora mismo aquí é a última modificación a unha estrada que é xa municipal, que é xunto ao IES da Illa de Arousa, pois nun dos laterales pois coller 2 estacionamentos para estes puntos de recarga. Partido Popular? Sí, bueno, nós creemos que o Cabodeiro estaría mellor, pero, bueno, se hai algo que o impide, nós non sabemos moi ben tampouco, non está moi especificado os motivos de por que non se pode ali, pero non creemos tampouco que sea o mellor sitio, creemos que hai outros sitios mellores para poñer uns cargadores. Nada máis. Bloque Nacionalista? Sí, nos pensamos que o sitio é axeitado, non cabe dúbida que seguramente hai outros que tamén o demanden, pero, bueno, as circunstancias foron as que foron, hai un centro de ensino, hai un aparcadoiro disuasorio, pensamos que está ben, estamos de acordo a favor. Pois estamos... a opción do Caudeiro era... Por eso foi a primeira que a segunda que se optou, porque pensábamos que era a mellor opción, quitando daqui do Concello, pero, se non tuveron a ben pois ese tipo de instalacións telas en esas vías, pois nada, pois como se acaba de decir, ao final é un parque disuasorio que temos ali ao lado, hai un instituto e ao final é un sitio tamén pois adecuado para esa instalación. Sin máis, vamos a votar o punto. Partido Popular. Abstención. Bloque Nacionalista Galego. A favor. Partido Socialista a favor. Continuamos co seguinte punto do orde do día, expediente 1789/2025, designación de xuíz de paz e titular e sustituto. Traemos a este pleno o actual xuíz de paz. Foron 2 persoas as que se presentaron, un foi Pablo e outro foi outra persoa que é incompatible tamén a súa labor que está facendo ahora mesmo co que pretende facer neste caso como xuez de paz. Por eso se trae este pleno que continue ahora mesmo. Que continue foi o dito, que foi o único que se presentou, que foi Pablo neste caso. Partido Popular. Sí. Non hai máis que abrir as redes sociales desta persoa para darse conta de que de xuíz de paz non ten nada. Os insultos e os desprecios que publica son todo o contrario ao exemplo que debería de dar un juez de paz. Pero como os insultos e os desprecios son así a nós, pois a vos gusta vos de juez de paz. Bloque Nacionalista Galego. Sí, nos entendemos que é unha persoa caída para o desempeño deste cargo, que o leva desempeñando, pois non sei exactamente desde que ano, pero creo que desde que empezamos, probablemente, desde o 97, e entendo que desempeñou unha labor bastante boa, e de feito non recibí ningunha queixa máis que a que agora está vostede expresando, e creo que non contribúe a manter o bo tono neste pleno decir que nos alegramos porque insulten a ninguén. Nos non nos alegramos porque insulten a nadie, nin a vos. A favor. Vamos a dictaminar o punto. O Partido Popular. Está claro que se vos sodes conocedores do que escribe esta persona sobre nós, entón se vos gusta é porque vos gusta, dixo eu, en contra. O traballo do xuez de paz leva moitísimos anos desempeñando neste Concello, leva moitos anos sin ningún tipo de problema, ademais as mediacións que se fan pois prácticamente son de éxito, por iso que creemos que é a persona idónea. Por nosa parte, a favor. Continuamos co seguinte punto do orde do día, que é a moción do grupo do BNG en defensa das traballadoras e traballadores galegos en contra a criminalización
das baixas laborais por parte do Goberno da Xunta de Galicia. Recentemente, no marco do debate sobre o Estado da Nación, o presidente da Xunta de Galiza, Alfonso Rueda, presentou como principal medida en materia laboral unha proposta dirixida a endurecer o control sobre as baixas por incapacidade temporal. Esta iniciativa, lonxe de abordar as causas estruturais da precariedade ou a saúde laboral, supón un ataque directo aos dereitos da clase traballadora galega. A proposta do Partido Popular parte dunha premisa insultante: situar o foco da sospeita sobre as traballadores e traballadores, cuestionando a súa honestidade e tratando o persoal médico como cómplice de prácticas fraudulentas. Esta visión ignora deliberadamente a realidade estatística do noso país, que desmonta calquera teoría sobre o abuso da incapacidade temporal. Galiza sitúase como a segunda comunidade autónoma co índice máis baixo de baixas laborais de todo o Estado, 27 por cada 1000 afiliados fronte á media estatal de 40. O problema en Galiza non é o asentismo injustificado, senón unha xestión sanitaria deficiente e unha precariedade laboral alarmante que se manifesta nos seguintes puntos: sinistralidade laboral. Galiza lidera sistemáticamente as estatísticas de accidentes de traballo, con cifras dramáticas como as 43 mortes registrado o pasado ano. Colapso da sanidade pública. Se as baixas teñen unha duración maior no noso país, é debido ás listas de espera e ao desmantelamento da atención primaria e especializada, o que atrasa inevitablemente diagnósticos e tratamentos. Privatización encuberta. Esta proposta pretende utilizar o colapso sanitario como excusa para derivar competencias e recursos caras mutuas privadas, debilitando aínda máis o sistema público de saúde. Criminalizar a quen padece unha enfermidade ou sufrir un accidente laboral é socialmente impresentable. O que compre non é perseguir os doentes, senón reforzar o persoal sanitario e mellorar as condicións de seguridade nos centros de traballo. E por todo o exposto con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e a aprobación polo Pleno deste Concello esta moción, propondo a adopción dos seguintes acordos do Pleno Municipal do Concello de Arousa. Primeiro, amosar o rexeitamento á proposta irresponsable da Xunta de Galiza de endurecer e dificultar o acceso ás baixas laborais por considerar que criminaliza de xeito injustificable a clase traballadora galega. Segundo, solicitar á Xunta de Galiza que pida desculpas públicamente ás traballadoras e traballadores galegos polas acusacións intolerables de fraude e absentismo vertidas desde a presidencia do Goberno galego. Terceiro, instar a Xunta de Galiza a reforzar de xeito inmediato o persoal da sanidade pública, especialmente en atención primaria, como medida imprescindible para garantir unha atención rápida e eficaz que reduza os tempos de recuperación das doenzas laborais. Abandonar calquera estrategia de privatización da xestión da saúde laboral a través de mutuas, por ser unha deriva vulnerable para o sistema público e os dereitos laborais. Incrementar as políticas de prevención de riscos laborais e a vixiancia sobre a sinistralidade para frear o elevado número de accidentes e mortes no traballo en Galiza, unha situación que resulta insustentable. Cuarto, dar traslado destes acordos ao Goberno da Xunta de Galiza e aos grupos parlamentares con representación no Parlamento de Galiza. Partido Popular. Nós estamos de acordo que hai que respetar a quen está de baixa o tempo que necesite, pero tamén habrá que tomar medidas para quenes están facendo trampas, porque todos sabemos que hai xente que fai trampas. E eses que fan trampas perjudican aos que están de baixa. Así que algunha medida de control habrá que ter. Aquí, estamos totalmente de acordo coa proposta que trae o grupo do BNG a este pleno. O único que está facendo o Partido Popular é sinalar as persoas traballadoras e o persoal sanitario. O único que está detrás desta preocupación que ten a Xunta e o Partido Popular, o único que trae é agochar o que agoche é unha criminalización das persoas traballadoras, un ataque directo que acabamos de dicir aos profesionales da sanidade, e despois o máis chamativo é que presenta unha contradición dificilmente justificable.
O mesmo goberno que desconfía do criterio dun sanitario, dun profesional, do seu propio sistema público, considera que non debe de ser a persona óptima, pero sí que son as mutuas, que paradóxicamente son organizacións privadas, que son instancias de parte, que representan os intereses das empresas. As mutuas sí teñen veracidade e un sanitario profesional da súa plantilla, que o teñen na súa plantilla, non creen nos seus propios funcionarios. Negan esa presunción de veracidade que ten o sistema público, desconfíase desas traballadores, otórgase total confianza coas entidades privadas. Pero, bueno, estamos vendo en moitos sitios, como poden ser nos propios concellos, donde agora, se pasado X tempo unha persoa presenta unha licencia e tarda moito, con unha empresa privada que veña e que presente que está ok, xa se lle hai que dar licencia. Pero, bueno, o de sempre criminalizando o público e o privado sempre é o mellor para o Partido Popular. Xa se dixo aquí que as baixas en Galicia son das menos en toda España, donde a sinistralidade sí é a segunda comunidade con máis mortes que temos actualmente, e o único que lle preocupa a Xunta de Galicia é a de onde quitar tallada. Despois, fálase de que, bueno, un dos compromisos que tuvo, neste caso, neste famoso debate da autonomía, don Alfonso Rueda decía, bueno, poñía o foco en dous factores, sobre todo os que queren establecer onde queren establecer un sistema de vigilancia, que eran as baixas por patologías muscoesqueléticas e as baixas por saúde mental. Un dos sectores onde máis patologías hai máis frecuentes por musculoesqueléticas son os coidados, é dicir, as persoas do SAF e demais, persoas que traballan en residencias e demais. E que casualidades, tamén o sector do mar, por desgracia, tamén padece este tipo de patoloxías. Sin máis, eu, se queredes, Partido Popular, tendes outro turno de palabra. Sí. A nós non nos dá a cabeza para tanto. Se chegamos a fazer tanta demagogia que as cousas que facedes e non facedes vos aquí no Ayuntamiento, tiñamos escrito polo menos 2 enciclopedias. Controlar non é criminalizar. E do que é a proposta do Partido Popular de Galicia a vosa moción, hai un mundo de demagogia, pero un mundo, un mundo, como a sempre. Mira ti que hasta chegastes ao mar. Hasta chegastes ao mar ti aquí. É igual o que digamos nós, o que non digamos, a información que teñamos, a que non teñamos, dá igual. Estades gobernando vós aquí, e este pleno, que traedes? Que traedes a este pleno? Das cousas importantes enterámonos polos periódicos. Este é o que se trae a un pleno cada 2 meses. Este é o que hai que debatir, que nin se pode preguntar. E son ruegos e preguntas. Se estamos debatindo un tema, teremos que pedir explicacións, dixo eu. En contra. Bloque Nacionalista Galego. A favor. Partido Socialista a favor. Continuamos co último punto do orde do día, rogos e preguntas. Partido Popular. É este o turno de preguntar logo. E respóndese aquí. Porque ás veces pregunto e non se me responde. Cal é o número de multas que se levan posto polas cámaras? A nós pregúntanos polo camiño. Non se pode dicir. É secreto. Non, dixo, xa lle preguntamos varias veces e nunca nos lo dixéstedes. Creo que iso debería de saber a xente. E nós tamén. Cartos que se recaudaron polas multas que se puxeron. Metros cuadrados que hai ahora mismo a nombre do Concello, do pabellón de deportes. A noticia que saleu do Ayuntamiento, que salía unha foto do pabellón,
É unha foto ficticia ou é unha foto real dun proxecto? Vanse a limpar as playas ahora antes do verán? Vanse a retirar os columpios ou os cachos de columpio que hai no Vao, que é un peligro? E cantos, eu personalmente non sei cantas veces vos lo dixen aquí. E non o digo por atacarvos, é que é un peligro. É un peligro. E os que vivimos aquí ainda sabemos como están, pero vos imaginadevos que ven alguén a visitarnos, sentas ali unha nai ou un pai nun banco pensando que os meniños van a un columpio e vanse matar. Iso hai no que quitar de inmediato. Non se pudo poñer polo que fora, preferistedes facer outras cousas, vale, iso é cuestionable, pero iso é un peligro ahora mismo. Hai no que sacar. Xa se pondrán outros ou non se pondrán, e discutiremos aquí se son mellores ou son peores ou se tardou en poñer uns ou outros, pero eses saquémolos, porque é un peligro de verdad. Se me respondes a todo isto, xa estou contento. Empezo polo final. Columpios do Vao. Columpios do Vao douse orden a obras e servicios para facer ese, bueno, pois, directamente para quitar eses columpios, pero non dan a máis. Deberían de estar antes de Semanas Santas xa quitados, pero, bueno, estamos en maio. A última vez que falei con eles, que foi durante esta semana, non sei, ahora mesmo día, a idea é quitalos xa. A idea esta semana, pero non dou, pero espero que para a semana estean xa quitados. Limpeza de playas, vanse facer limpeza de playas, lévanse feito todos os anos, se intenta ter as playas en condicións, e pa máis esta que foi un inverno duro, e despois a imagen que fala de montajes, eso é inteligencia artificial, sin máis, eso é un montaje feito como se pode facer calquera, como creo que vostedes tamén fan algúns, pero sin máis. Metros de pabellón, estamos esperando, bueno, xa aprobamos en Xunta de Goberno xa o plan extra de Diputación, non nos costa traballo dicilo, de Diputación, non pasa nada, non morreu nadie. Nestes días empezaremos xa a traballar para adquirir esos terreos. Número de multas, eu non volvo a repetir o que vos devo dito moitas veces, eu non estou a contar as multas todos os días, nin cantas hai, nin cantos cartos se recaudan, nin canto se deixa de recaudar. Máis que nada porque non dou po que dou. Dou po que dou. Sin máis. Pois, sin máis puntos da orde do día, damos por rematado o pleno ordinario. Moitas gracias pola asistencia.